Boa tarde, Carmen. Estamos aquí para que nos fales sobre unha figura que queremos recuperar do Carnaval da Fonsagrada, a figura do Foliqueiro, e que nos contes a túa experiencia. Bueno, que sei, vou contalo, pero eu que sei do que facíamos, logo que facíamos os traxes. Tiñamos, en primeiro lugar, tiñamos roupa moi bonita, porque viña de Cuba, mandaban unhas veciñas, e a señora da casa non a quería, pero o señor, que era irmãos, dixo, vosotros levai a volveima. E os gorros, tiñan uns gorros que eran feitos de lana, con poucos blancos, moi bonitos. E os vestidos eran acampanados, e bueno. Despois facíamos flores de papel de seda, de colores, cortaban unhas máis grandes, outras máis pequenas, e enroscábamos as espetas e facíamos nos chamámolas así. E facíamos as caretas, mentres que as primeiras despois xa viñeran feitas, eran de cartón. E bueno, tiñamos os gorros, algúns tiñan peluca, tiñan como se fora trenzas, xa facíamos trenzas de lá, porque había tecedores, sabanes de moitas tecedores, había moitas tecedores. E ticíamos os flecos das colchas, ticíamos para que facíamos a poñer por las alas para baixo. Entón, envolvíamos ben a cabeza, que non se podía ver nada de piel, con guantes, e nada de piel, porque dicíamos que nos conocían e non queríamos que nos conocieran. E bueno, Vosotros facíades as caretas de trapo, con lenzo vello ou camisetas? Non, facíamos las de cartón, das caixas de cartón dos zapatos. Facíamos jazz. E os gorros tamén. Hasta que viñeron os primeiros sacos de plástico. Os sacos que viñan con abono, non sei con que viñan, claro. Entón xa os metiam por dentro, e por eso estaban direitos, parecían obispos. Tiñamos unha flor no pico, e despois tintas, todo así. Logo que facía de gigante, o que iba adiante logo, que levaba un silbato. Así que sería o Foliqueiro. Eso, que era o máis importante, era o día do resto das máscaras. Nosotros chamábamos o gigante, porque era, bueno, porque tamén do grupo que iba era o máis grande. Entón, xa sabes que lle poñemos unha sobrocama, había unha sobrocama, non sei de quen era, xa a tiñamos dun ano para outro. Era roja e tiña un volante todo arado, non cubrecamas destes que había antes. Atábamos con un cito así e levábamos por encima unha camisa ou unha chaqueta de toquillas. Tiñamos toquillas, sí, de toquillas, e facíanolas a unha señora que dicía, pois, ao mellor, dicíamoslle, xa nos podes facer algo para o ano que ven para o Carnaval. Entón, ela nos remate das colchas que facía, sempre que lle quedaban fios, e nos facía como unhas toquiloas, ao mellor de 2 colores ou 3. Levábamos aquelas, e antes había moitas toquillas. Cando empezabas a preparar o entroido? Empezábamos cando entraba o ano, despois eso, de ano novo, xa empezábamos a dicir, bueno, o Carnaval non está, ao mellor estábamos 2 meses facendo, claro, xaneiro, ferveiro, que normalmente a casa sempre ferveiro. Ferveiro, marzo, eterno. Pero todos, traballábamos todos. E onde vos juntabos? Nunha casa. Sempre na mesma? Non, cada ano nunha. Cada ano por nada. Tornábamos. Ou, bueno, tiñamos que vestir onde non houbera pequenos, para que non nos conoceran. Pero para facer os disfraces, xuntabades vos cada ano nunha casa distinta? Sí, xuntábamos normalmente 2 anos ou 3, pois sempre na mesma casa. Non había pequenos, claro, así
señora ya rapaz que se desplazaba. E ti adoitabas disfrazarte? Ou eras máis ben a que xudabas a vestir? Eu, cando eso, desplazábame tamén. Non, despois, desde que... Eso antes de faltar a solteira, desde que me casei non me volví a desplazar. Non sei por qué, porque eu tiña que axudar os outros, xa viña outra generación, non sabes? Por exemplo, Lelo é 2 anos máis velho que a min, pero xa se disfrazou de máis pequeno, de máis... Era máis eso, pero eran novos, pero eran máis activos que... Porque ele gustaballe moito a cuerpo. Sí, gustaba. Seguiu se disfrazando incluso de casado, non? Eu gustalle. Eu ainda recordo de disfrazado de moi maior. Xa de maior, vai. Bueno, tú recordarás los disfrazados, por exemplo, na festa dos chofres. Xusto. Gustaballe moito. Porque pilla cualquiera cousa. E logo despois tiñamos xa as máis vellas, xa marcharan, viñan ao mellor de Barcelona. Eu tiña unha prima que andaba por todo o mundo. E viña sempre cargada con tempilladas, porque antes por nelos había máis xoguetes máis que agora, por exemplo, pandaretas eran de plástico, pero había moito máis pequeniñas, máis grandes, e máis silbatos, e traían os collares, e traían os... o mellor, traían uns cintos. A mí trouxeran un cinto, era amarillo, mira, parecía a cadena do carro. Pero era torneado, non sei que, e dixen, isto é collar. Non sei de que fixaran, dunha chapa fixaran como un colgante, e puñello de collar. Era, tipo, unha cadena dunha vaca, pero non pesaba nada. Queres dicir que todas aquelas cousas que vías xa se iba deseleccionando por Antoio? Xa se íbamos guardando para o Antoio. Sabes, a mellor traía bolsas de plástico, que antes non había bolsas así daquela. A mellor traía pues mira, isto era bueno para o carnaval. E xa as guardábamos. A mellor papeles de caramelos, que eran liñas de caramelos moi bons. Facíamos lazos, sabes, un así, doblábamos. E xa o guardábamos aqueles papeles. Pero lo que veis xa me desplazo eu. Pois xa, pois prepara. E adoitábanos a disfrazarvos todos os de idade? É que ibades todos xuntos ou...? Non, si, íbamos todos xuntos. Todos nunha... Os nenos non se disfrazaban na súa parroquia, porque na miña sí. Si, non ali no pueblo, que, por exemplo, cando se desplazaban en Lamas, pois mira, non facía fotos en Lamas. E por que vos sí? Porque eras poucos povos que eu sei que se facían fotos no Entroido. Tiña alguén unha máquina? Tiñan máquinas, por exemplo, en Sabane, meu irmão Enrique, trouxera de xuxo unha maquinilla pequenininha, e facía aquelas fotos, pero eran blanco e negro, eran unhas... Ai, Dios, unhas por arriba e abaixo. E, eu non sei, facían, había aquelas van, un irmão de Lelo, estaba en Barcelona, normalmente casi sempre era o que as facía aquelas fotos así. Bueno, pois é importante, porque é das poucas zonas que hai documentos gráficos do Entroido. Yo mellor porque, a ver, cando veu un señor que escribiu un libro que despois as fotos que lle enviou pedira máis Mariluz, que estaba nun bar en Lugo, e conocíase, pediulas, non sei, ou pediulas a Maricruz, non sei que andaran nunhas fotos de e preguntoume el porque non sei se el preguntou ao Amador, que andaba con o Amador de Loureano, foi por mediación de Enrique, e foran no cantal que me preguntara a mi Amador e eu, nunha payasoa. Nunca me puiden acordar do papel de ser, como se chama. Bueno, pero eso non pasa nada. Mira, nunca. E dixo, a que levabais uns sacos con cinzas? Non. Nosotros non levábamos cinzas. Levaba un de vellos, sabes, a mellor unha cabra de noa, e facían a chepa, pois, colá, porque había, todos tiñan ovellas, e alá, pois, alá non, nin botábamos erva, nin... E, sin embargo, na zona de San Martín de Suar, na zona onde era eu, en vez de ser o xigante que dices tú, o nosa zona era o Funiqueiro.
Bueno, claro, bueno, porque xa tiñais outra idea de... Sí, bueno, é que cada zona celebraba o entroido dunha maneira diferente. E nosotros echamos o gigante e o payaso, que iban de payaso, os detrás. Arremendaban pois a un... que viña un vello e unha vella tocando o acordeón, que ele era cego, e a vella levaba... Aí va, chamo de vella. Era máis jova que levaba por andao. Bueno, pois, Lelo é un que estaba en Francia, fixeron de vello a vella. Ele iba de vella, e Lelo tocaba un acordeón pequenico, xa tamén con neno de Sabane, de turno, como era dos nós. E entón xa era de Barcelona, era pequeno, o acordeón tocaba. E outro levaba preso por un cordel pola má. Entón, para que fora vello, pois puxeran lá nunha funda, un mono, e puñen lá por dentro, e cosían. E cosían os puchos, porque non se marchara o aire, porque fazia aire. Aí logo vez coseron a cabeza. Para quitar o gorro, claro que collelo que cortaron, non sei un casticeiro, que pasaba aí a... Nos poñemos normalmente unha cinta para asegurar. Sí, bueno, claro. Tamén se facía. Porque poñíanche un pañuelo, sabes? Sí, estaba o pañuelo, e claro, que quedaba. Entón, as voltas que lle facían así, iso cosíamolo ao gorro. Non, cosíamolo solo. Para así, para que non che... Para que non che viran na cara. Para que non viran nada. Non conocían nada. Porque manías, porque aí yo, se pos unha cousa por dentro, xa non te conoce. Pero, non viñan mirar así, pois, cosemos todo. E logo o pucho, sí, o pucho despois eu para que non caia un lado. Pero, non sei que claro de pucho era, eu un deles xa non iba a descartar. Ainda non iba logo. Xa fora delante. Cando a rapaza se cosera aí o pucho. Dixo, Lelo. Tiña a cabeza, eu tamén non tiña verdura, pero para non notar que che coseran na cabeza. E bueno. E cantos días celebrabas? Non, celebrábamos nada máis aquel día. Solo máis sí, de carnaval? pero todito o día. Esa mañá xa nos levantábamos e ala, desayunábamos, parveábamos, era parva, non era desayuno. E ala, xa nos, despois xa... É dicir, andaba desde día de noite. E andaba así, ao mellor cando chegamos para casa outra vez eran as 10 ou así. Nós polas casas andaban todo o pueblo, andábamos trito ao pueblo, despois subíamos a Luxas, andábamos a Luxas de Rebe, Luxas de Rebe. E iba desta casa do cura? Non, a Lamas non íbamos. No meu povo tampouco respetaba esa casa do cura. A Lamas non. Fora... A Lamas fora unha vez que foran na cara no trator na casa. Eso foran eles xa, eu estaba casada. E iba un de Sabane que le chaman o Rubio, que non conoces, Arturo. Eso con menos de nada se borracha. E Lelo viña cargado por abrigo, viña cargado de areia, pelusa de Villaverde, e foi descargar aquele día. Pela maña, e a subir con el. E antes basculou, porque basculaba, e colleu unha mierdísima revirganza. Chegou a... aquella disfrazada na miña casa. Bueno, na casa donde me teñeu. Chegou que non se tiña de pé. E pidi unha taza de leite con 2 cucharadas de casa. Pararon todos que quedaron que collelo. Collelo porque se caía, non paraba de leite. Pararon todo, para que? E aquel día levaron na carraceta un tractor de xerro. Foran por Lamas, por Torroxo, por, bueno, puderon todo a parroquia, a de Lamas e a de San Martín, puderan todo. A noite, cando chegaron, viñan todos borrachos menos os Rubio. E dixen que vivían todos os sectos, era che vivida, era o café, viño, e tiñan, sabes, como tiñas que beber, claro, facías un curado, tiñan, xa tiñamos, pero non sei non sacaran, aquela estaba dunha vez para outra, desas que tomaban o mate, Aí, argentino. O argentino.
Sí, era, bueno, unhas pipas que tiñan Para abaixo. tomar o mate. Sí, era aquela quedaba guardada nun ano para outro que fora. Despois facían pipas de diente. Diente, comían, curaban. Ya la daban che, pois, comías incluso, e en algúns casas que che daban xa que ibas a comer, xa, ala, pasai para ali, o mellor. Ala, pasa ali que o paso para que aquí nadie vos ve, tal, unha cachola e pan, como que da fan de comías. Ala, e unha muller, que a muller na casa, ala, comer que aquí nadie vos ve, e eu como vos vexa non vos descubro. Sí, porque a ciencia é que non te descubría. Claro, ala, comíamos e iban moitos nenos detrás, os nenos pequenos iban detrás. E botaban de carreras e dicían, ei, que vei! Bueno, era unha farsa, logo. E eles, os señores tamén, os maiores, se non había carnaval, dicían que non era carnaval, non? E de doces que se acostumaba a comer? Estaban os viños, comida, de Sí, polvo, normalmente. Tiñan freixós, daban os freixós, rosquillas, outros pan e queixo, se eran uns pequenos, Uns pinos. como pinchinos. Ala, come por aí, bueno, podía ser, se non sacabas a careta, e os botando. De beber daban os viño a café, non nos daban coñane, máis fuerte. Viño a café. Pero, claro, o viño mellor botaba en de azúcar e gustaba nos perros. E despois non, porque, non sabes, sin embargo, viñan os de Villagor, os de Villagor, se viñan disfrazados eses, levaban un cesto e pedíanche huevos e pedíanche chorizos. E nosotros non. E despois xuntábanse, pero Había unha comida entre todos. nosotros non dixemos, non, xuntábamonos e facíamos como fain agora o botellón, porque dicían, antes tamén había botellón, collíamos, pero por exemplo, con a botella de collado e o quilo de café, pois tiñamos non sei cuántas noites, sabes, a cabo non vivíamos tanto, eu non litro de viño, eu que sei, claro, tamén facíamos logo o botellón como fai agora, e dixemos, falando do botellón, non, nosotros tamén facíamos o botellón. Unha vez que remataba de andar toda o pobo ou a parroquia, facíades despois baile. Sí, despois sempre había, pois, ao mellor un gaite deses gaiteiros que andaban, sempre había, pois, que logo, Alguén que tocaba. porque non iban todos disfrazados, non sabes, a mellor íbamos 10 ou 20 disfrazados, pero, Acompañantes. había muchísima xente, muchísima, yo non sei se había, cando eu era unha chavaló había, non sei, parece que 23 chicas, mozas todas, claro, despois, claro, había festas, había cantina, había no pueblo, había festa toda a noite, hasta pola noite. Non me acordo hasta que hora, porque cando nos casábamos marchábamos para casa. Hasta tarde. Normalmente en carnavales permitían para Sí, non nos dicían vide cedo nin nada. Si, había algúns que ao mellor ao día seguinte os chamaban cedo para que foran cas ovellas ou eso. Pero nosotros, noso pai nunca, aunque tuveran que salir de ovellas e as vacas, a ellos, o papá e mamá solos e nosotros que nunca nos quedamos. Dicíanlle mamá, chama os rapaziños que ten que levantarse que hai que sacar as vacas cos ovellas. E chegaba con deles e tapábanos para que non despertáramos. Sin embargo, este o rubio ese, debíanlle cascar ou non sei, porque él, queridísimo, se levantaba e viña para a nosa casa. Estábamos todos na cama e xa sentíamos abrir as portas, as caixas que sacaba pan e carne, pan e queixo, comía, agarraba. E meu irmão Enrique dicía, pero ese demonio que non terá que facer na casa, que vai ser para nos arrallar. Eu non sei se é que tiña medo na casa ou lle cascaba, porque antes cascaba por menos de nada. Dicía,
Carnaval ben, pero non gastabades nada. No, bueno, ao mellor, a ver, ao mellor comprábamos algo a tela. En Lamas, o pai de Margarita, o de Lamas, tiña, era xastre. Margarita tamén cosía, claro. E ela era xastre, tiña telas, pero tiña telas moi baratiñas. Ao mellor, eu que sei, ao mellor, céntimos dun lado e céntimos do outro, pois comprábamos ao mellor 5 ou 6 metros de tela por 2 pesetas ou así. E depois facíamos algo sin francina, porque se non tiñamos sabón, facíamos sin francina. Bueno, para comprar os papéis tamén, comprábamos os papéis e as caretas. Pero ao mellor é o que sei. É que digo, onde sacábamos os cuatro? Pagaríanos os despois, porque Non te acordas? pero era pouco, non sabes, ao mellor comprábamos, despois facíamos os cuatro e ao mellor eran 10 pesetas ou 15 pesetas, o que eran pesetas, ao mellor 15 pesetas entre todos, ao mellor entre 20, 15 pesetas, e non tocábamos a peseta. Claro, pois as cousas que valían xa as deixábamos por outro lado. Despois xa viñan as caretas de, algúns xa eran de goma. Entonces esas xa quedaban dun ano para outro, xa non tiran nem nada. É procurado de cambiarvos as caretas, non? Sí, Un ano sí, ia para sí. dentro unha cousa, outro ano ia Sí, para sí, outra cousa, bueno, ao mellor este ano ibas de muller e para o que ven ibas de home. Ibas de home. Ou levábamos, sempre lles levábamos os zapatos aos patrões, zapatos grandes para que non superan ben. e puñamos os pantalones ao mellor, pois eu, a ver, eu ao mellor levaba os zapatos de meu pai, non cambiaba os a outros, porque, claro, non viran que non me conocera que dicía era papá, mira, ali é a miña que leva os meus zapatos, non, cambiamos os outros. E os guantes igual, levamos os guantes que tiñan na casa, cambiábamos, xa. E a roupa, por exemplo, pois eu que sei, facías ou tiñas unha blusa ou unha camisa, só mellor unha camisa bella, pero como lle poñías tantas cousas, tantos papeles e tanta eso, pois a camisa, pero tamén a cambiabas, tampouco non era. Dito que non levo isto e para min, non. Tiñamos a roupa toda xunta, pero non, eu isto non o podo levar que Como conozco. como conocen, isto tal. Os pañuelos na cabeza igual. No teu pobo non se celebraba, por exemplo, o Domingo Lardeiro, que era o día que se comía a familia o butelo. Sí, pero os da casa solos. Logo non se xuntaban dunha casa para outra. Comían así que ese día facían, bueno, había unha vecina que dicía que falaba así maleado, non daba. Éramos moi malos tamén. Na miña casa temos un botelo para o día de carnaval e un figurero para o día do entroido. E era o mesmo. E nosotros pues arromendábamos. E a la pobre. Como lle chamaxe ao segundo? O segundo de... O butelo para o carnaval e o outro? O figureiro. Pirureiro, que era iso. Figureiro. Pois é o botelo que hai agora, o cabo. Sabes? O botelo, daquele botelo era o estómago. E é que é? É o botelo. Mas despois o outro era o figureiro, que eu dicía, temos un botelo para o carnaval e o figureiro para o entroido. Esa palabra, por exemplo, na miña zona non se dice. Non. O cabo, o Sí, agora tamén. Corondollo, lle Os chaman. dollos agora é así, cambiaron, pero antes, os de antes dicen así, e nosotros, pois, comemos botelo, comemos botelo.
E o día de Entroido adoitávades non ir ás casas porque sempre había algún rifirrafe entre os veciños. Ibades igual? E si, íbamos igual, porque algún, a ver, o mellor... A ver, o mellor eu, pois, non sabes que non había unha casa que a muller nos tiña muchísimas rabia, aos pequenos, porque dice, hasta día que lle vamos levar a leña dos liñeiros, pero nosotros íbamos igual. E se non se iba parecíalles mal? Sí, se non se iba parecíalles mal. Xa vai, pois non viñeron aquí, pois ainda non sei que, pois ainda non sei cuánto, pois ya apreciábamos igualito, mira, porque... É dicir, poñían o mellor que tiñan. Sí. Eso é che verdade, facían así, non tiñan... Non. No meu, por exemplo, na miña zona, respetabas as casas dos que había un difunto. Bueno, durante o ano, pois, levabas o loito desa casa nos iba. Sí. Non sei se vos facíades igual. Nosotros estaba o difunto, non, pero se non estaba o difunto, íbamos igual. O sea, que tocaban, por exemplo, levaban un silbato, as pandaretas e eso, entrábamos silenciosos, non sabes? Sí, tocaba o silbato na porta para que souperan que iban, pero despois entrábamos, e eu dicía, podedes bailar en nosotros, pois. E agarraron, bueno, moitas gracias, dábanos as gracias a ela. E tal, bueno, tiñamos aquelo que non lles facíamos O respeto. Pero, bueno. Non vos anunciábades tamén escougando? Escuruxando, porque hai días todos que chamaban escuruxar. Bueno, cando íbamos a ese todos xuntos, como iban xa facendo bulle e iban outros de arte, pois, claro, tal o mellor tocabas aí co silbato e iba sempre con danado do silbato. Eran uns xipos que tiñan un chisme dentro. E xa o sentías, estaba xa esperando. Se chegaba así a un e non vían a naide, xa se estaban... Pero non era habitual no vosso, na miña zona, sí. O habitual do grupo é que alguén escougara. Sí, bueno, iso que o que chamábamos o gigante, que iba adiante sempre. Era o de antes. Ese era o cabo ou... Bueno, anunciaba que íbamos. Levábamos varas, con varas. É para que? Pois, mira, o mellor estaba hechos pequenos por ali que tal, e decíamos, desafiábamos os seres. Eu, claro, desafiaba así, por exemplo, a meus maútres, que ve, eu un ano levaba unha careta que tiña a cara hinchada, non nada, e dicían de rabo. Non sabía se era eu, se non, bueno, se igual se viva. E dicía, ai, e iba de mulher. Pobriña que lle vai na armada, que está na cara hinchada. E eu facía que dicía, bien, píllame, que non me das pillado. Bueno, non te esperábamos, pero... Eu que sei, bueno, porque eu penso que tamén era habitual que intentaran tocar. Sí, que intentaran... Para saber se eres bueno, un home, se eres unha muller, entón necesitabas saber. Si ves, en loxas viñan dos pueblos, que xuntábanse, claro, como había cantina, xuntábanse aqueles que irían descubrirte, a ver quen eras. Hai ese que, algúns, carainas, Había que defenderse. había que defenderse. O abuelo de miña cuñada Dalmira abrieronlle a cabeza algunhas veces, sangraba a cabeza porque lle pegaba. Porque el tirarase, non sei a que se tirara para quererlle quitar a careta. Por eso era unha ofensa moi grande. Claro, por eso iban tan cosidos, os pañuelos iban tan cosidos, de que non che tiraran por el. E ao mellor cosíalo todo ao redor da chaqueta así e collías co pañuelo para que non che... Claro, e ela era de Freixeiro e chegou a loxas e quiso se tiraron, botaron con el, e un para que o soltara, acabara as varillas salgando. E na cabeza e sangraba. Pero o viejo si é igual, non se acobardaba, non sabes, nen se enfadaban, nen... E era habitual que quixeses a detener. Eso, sí. E tamén pos cais, Claro. E eso, non ten máis nada que dicir, así todo. No carnaval. Tú que diferencia notas do carnaval de antes ou de hoxe? Pois moita diferencia. A ver, en primeiro lugar, que xa non hai a armonía que había antes.
falta... Antes había outra armonía, máis... Ao mellor non se conocían e estaban... Había máis axuda. Eso, máis... E o povo participaba xunto. Eso, máis... Pois non sei como che vou dicir. A ver, íbamos, por exemplo, os domingos a mesa a Lamas. Non sei se sabes como é o povo de Salamas. Sí, sí. Pois ao mellor, ai Dios, ao mellor salía a misa, ao mellor era a unha, e ao mellor ás 10 xa salía o primeiro para a mesa. E ao mellor, chamamos de cima do Corredao, antes de había a prueba, antes de eso. E claro, desde ali vías todo o pueblo. E ao mellor ali, ou chixipraban ou chujaban, e dixen, xa vai colando para a misa. E esperaban todos. E iban todos nun rabaño, non sabes? Todos xuntos. E para subir para arriba igual, viñamos de Lamas e había camiño, atallos, non íbamos pola carretera, non sabes, íbamos os atallos. E subíamos igual, xuntos e tal. Hoy, por exemplo, ven unha festa que vas a Lamas ou eso, e cada un vai solo, xa vai ao mesmo coche un solo, bueno, xa non vas andando como ibas antes tampouco. Non sei se era aquilo que estabas tan habituada a andar ou non sei. A ver, eu tiño ido a Louxas, chegar desde Sabane a Louxas, a Louxas de abaixo, porque era, tiño uns tios que tiño aquí. En 5 minutos. Salía da casa en 5 minutos, estaba en Louxas. Iba no pueblo, por un da grande, por unhas legas arriba, por un camín, e aí, bueno, xa che digo, ao mellor dice a minha mamá, queres levar as verzas para o caldo de Louxas? Ai, Dios, porque nin tiñan verzas, nin tiñan nada. Non, xa chuvo as verzas, leva as verzas á tía, e eu, en 5 minutos estaba cas verzas en Louxas. Pois tiño que subir andando, leva o día entero. Bueno, xa non hai os carreiros aqueles. Eles camiños desapareceron. Xa non hai aqueles camiños porque non os hai, aunque haxa, non hai xa tan cobertos de monte a tan, non se anda por eles. Este ano non celebraron, este ano o carnaval. Non, este ano non fixaron, non. Non, agora non hai jubilo. Non, os viaxos non se fai nada. E en Lamas, pois, acabouse con eso de... Acabouse a asociación que había de amas de casa, acabouse. É dicir, que agora non celebrades, Agora non fai nada. é moi importante esperar algo. Eso sí. E hai igual. Bueno, el año pasado, non, fai 2 anos, por exemplo, o de Maricruz, despratarse con a topallaca con eles. Que va a tocar. Foi a Sabane e anduvo, eu ainda ten caretas por ali, e pelucas, unhas pelucas con os pelos largos. E colleu un chaquetón que había, e un vestido que tiña eu largo, de punto, e puxer o chaquetón por encima e a careta, oh Dios, estaba máis contento que saliu Elsa porque estábamos a cosa que estaba aí. E que veran desfaltados, pero desfaltadas e que unha cosa desfaltada. Tú, cando eras nova, na Fonsagrada, recordas como era carnaval? No que era a vila? É dicir, falando a ver, antes dos anos 70. Non me acordo porque eu hasta que tiña 18 anos me parece que non viñera a Fonsagrada. Non importa que viñera, non sabes, viña ao medio con meu pai, pero a comprar ou cualquier cousa e volvíamos para aí. Ou nas feiras de setiembre, que sempre había algo que ver, nas feiras de setiembre sempre había algo que ver. Algún círculo... É dicir, que viñas moi pouco ao que era a vila, a pesar de vivir moi próximo. Porque, a ver, se tiñas que comprar, comprabas ou en Lamas ou en Louxas. Porque en Louxas había cantinas e había de todo. E en Lamas igual. Deixabas a misa e comprabas. E
poucas veces, únicamente eu as veces que teño ido con papá, o meu era para entregar un xaco, ou así, non sei, entregar un xaco, sabes, a entregalos, que dice un vídeo. É moi pouco. Hasta que tuve 18 anos así que vin que xa vin coser, mandaronme coser, despois xa facía máis vida na fosa grande que estaba. Pero antes non. Non me acordo que se desplazara en aquí, non me acordo. Desplazábanse. Pero antes dese tempo non creo. Despois desde que xa era xa máis xa eso. Por exemplo, a Capriquiño do coser, chamaba Lidia, Oliva, que era, unha rapaza que está aí en Xastoso, non sei en que casa está, en Xastoso, que chamabanlle da funeraria, onde está a casa do Castelo, e eu vivía. Pois eso así desprazábanse. Pero totalmente tapadas como no mundo rural, porque, bueno, no sí, mundo rural... iban tapadas de todo, sí. Iban tapadas de todo. E logo eso, non máis que desplazaba. Viñan os de Villabón, tamén desplazados así, pero xa non viñan... Non sabes, viñan con roupa xa... roupa bella, non viñan con cintas, non viñan con... Así non se preparaban logo eso, porque nosotros entendíamos. Pues mira que tuvieron que gastar cuartos nesa roupa, tal, esa roupa bella, papá era formada con cintas, porque papá era pouco duraba, pero cuando ella despois de plásticos, xa duraba nos plásticos máis. Duraban, porque iban cosidas e non eso, a cabo tampouco non te metías por entre monte. Duraba se chovía, se mollaba nela. E se chovía facía desigual, e despois corrido polo povo. Sí, facíamos igual. Todos os días, se chovía seguido, o mellor, pois non. Se chovía seguido, pois o mellor desfazábamos, xa íbamos para a cantina, estábamos na cantina todo o día. Pero se non, se por tormentos, pois antes íbamos igual. Un ano estaba nevando e estábamos igual. E dicía, bueno, ainda máis bonito que acaba con flores. Preguntaba, desde a xente maior, cando dejaste se disfrazar dos vos, o que facían eles? E axudaban vos a preparar o disfraz? Sí, axudábamos, eles, a xente maior, dicíanos, pois, nosotros facemos desta maneira, por exemplo, os sacos da cinta, dicían que o facía. Pero, despois polvorea, poñervos perdidos, vosotros non fagáis. No. Pero eles sí que vos falaban do foliqueiro. Do que facían. Sí, por exemplo, meu sogro, que eu casi non o conocín, pois dicían que iba a Villalantón, que está bastante para la de Nadia, bastante camiño de Palouto, por aí, que iba a buscar unhas trenzas de pelo a Villalantón, para desfrazarse todas que estaban 2 ou 3 días desfrazados. E esas trenzas de pelo de que eran? Os cabalos, por exemplo? Non, dicen que eran de pelo, sí. Porque antes as mulleres tiñan o pelo largo, case todas tiñan o pelo largo, e cortaban en trenzas, facían en trenzas e cortaban. E guardaban as trenzas, guardaban. E el que facía con esas trenzas? De que se disfrazaba? El se disfrazaba de igual de muller que de homes, dicían. Cosían as trenzas a eso, e despois dicían que facía monadas cas trenzas, que les facía guapas. E que lle iban as trenzas así, por lo peor. E acabábase o desfraz, o carnaval, que volvían as trenzas a persona que lles prestaba. A persona que lles prestaba, non sei se era da familia, se algunha familia seguía, pero dicían que eran unhas trenzas moi guapas. E el, pois, ele era gaiteiro, tocaba a gaita, andaba con unha gaita, tocaba a gaita. Bueno, normalmente era tamboriteiro, pero a gaita facía calpocada. É dicir, que tocaba a gaita que estaba cas trenzas. E os outros ríanse de ver as monadas, porque as trenzas iban poladas por na punta algo para que cantara. Dicen que era moi divertido.
Aproveitades cantar cancións do carnaval? Cancións de todas, vellas que había, cancións vellas, sabes? Pero é que eu non me acordo das cancións, porque non me acordo de... Había unha na media zona que dicía "Pacto ao loureiro verde, deixalle para llegar a lúa". Sí, esa Que todo o medio do monte non deixe cousa ningún. que non me cousa O ningún. río da costa levar a coñazo, o xocolate, e íamos a dar. Eso, Dese tipo de cancións cantabas. sí, cantábamos esa... Ao mellor non íbamos descansados, pero cantábamos na festa. Ese, ao falla chover a café, en vez de ser auga por a café, bueno, así, despois armaban unhas casoutas, cantaban tamén moito unha que dicían que eran os curas, o cura estaba andando na cama e chamaba a criada, a medianoite, e o cura dicíalle a criada que é o que queres, que tanto me estás chamando. Mandaba ir a buscar auga, e iba á fonte a buscar auga, estando na fonte, picaba unha rana, cando... Sí, recordo eso. Porque normalmente, claro, que despois viña a cuaresma e os curas non eran moi amigos das festas do carnaval. Non lle no noso povo non se metía nada, pero mantiña a mar. Non lles gustaba nada, pero, sabes, en Cabanela había un que lles axudaba. Axudáballes Cabanela sempre foi un pobo moi avanzado. Sí. A desfrazarse, dicía, se queréis, eu deixo unha sotana se queréis. E dicía, non, pois mira, cortamos as mangas, e vale nos de espalda. Se que el era así moi... que lle gustaba, que... E avisaime... e tal, que non tiña ningún entierro civil para poder volver. Era así moi... E non adoitaba a facer instrumentos musicais con eso, con latas de cerviñas, con paus, con tixolas e cascolas. Levábamos, bueno, tiñan latas de pimento, que era... Antes viña o pimento en latas. Bueno, levábamos paletas que se tocaban nas latas aquelas. E facían, pois, cornetas de vienteiro, eran... Outros facían tiratacos, pero as cornetas de vienteiro tiñeños unha palleta na... que non sei que facían as palletas. O mellor de palla, de palla mesmo, do palleiro. E tocabanse aquelas... hasta corderos, todos tocabanse moi ben. Algúns que tiñan... sabían. E a castañolas, tiñan as castañuelas, pois non as facíanas tamén. Acordo que dicía un ali, facéis paus de carqueixa que son as que me tocan, e dicía, e onde vamos a carqueixa? Onde vamos a buscar paus de carqueixa para que sean para as castañolas? Claro, pois eu dicía, facían os paus de carqueixa. E dicen, vale, igual de castelleiro, pois olía de castelleiro. Espelexaban a paus de castelleiro, quitaban a piel e facían, dicen que eran cornos. Facían os esos, ficaban os cornos. E así, todo buscado así para facer juerga, todo... E era a diversión que tiñamos tamén, toda. Bueno, unha diversión sana onde todo o povo participaba e colaboraba. Sí. E era unha alegría para todos. No, era esa alegría, pero sí, pois non dicían que Dios, aí é o menos malo, o mellor non vamos ata o pueblo antes e despois andamos ao pueblo a última hora. Aí é o menos malo, xa pensamos que non viña, pois que non era carnaval. Aí eu todo o día na casa esperando a ver se viñan, carros fillas encima da mesa, nada, non aparecía naide. Bueno. E adoitaban deixarvos a porta aberta para que despois puidaredes entrar cando eles xa se iban para a cama?
Bueno, como nunca non volvíamos, Non ibas desde noite. non volvíamos de noite, non íbamos, non, as portas estaban abertas cando non paraban nada. A cousa che deixaban encima da mesa. As ibas, che deixaban por aí algo, que te caras ou así. Claro, non íbamos de noite ás casas. Cando íbamos de noite ás casas era o día dos Santos Inocentes. Eu te preguntaría, tú recordas que na túa zona se metese o carnaval? Que se dixesen, igual que facemos cos Santos Inocentes, porque na miña zona sí, metías o carnaval. Sí. Que che dicían, vai buscar as batas que estés en tal finca, e a señora salía correndo e decía, ala, que se metín o carnaval. Sí, pero o dixemos outro ano, metín un petardo ou tal. O entroido, metín o entroido. Eso, metín un troiro, era un troiro. Ala, e che vai un troirado, ala. E recordas si se mandaban anónimos, porque na miña zona sí que se facía. Mandábanse cartas sin remite, e abría a carta e aparecíache, pues, eso, a figura de, que normalmente era un cabalo vestido de Sí, de militar, e que traía un poema para tomar os pelos, según ibas abrindo ao final, no que denche un troido. E recordas eso? No, eso non recordo, non sei. O mellor os máis maiores e que Sí, na miña zona sí que o facía. eu despois desde que... Chegábache por correo un anónimo, abrías a carta, bueno, era unha forma de meterlo en troido, pero sin estar presente. Entonces, tú sabrías a carta, leía a carta hasta o final, Sí, como te iba picando a vías curiosidade, acababas chegando en sabes, troido. porque o partido que había, que era de Lamas, cando iba así, xa non che levaba as cartas. Cando vía algo cousa rara, xa non chas podía do buzón, xa chas deixaba, e ao mellor xa as tiraba, e ao mellor era, pero se non levaban remite ou eso, xa as tiraba. Entonces era cousa, porque a veces dicíamos, tamén un contestamente en cada cousa. Pois é mellor a dalas en mao, porque tal é cual. Pero claro. Pero sí, o de meterlo en troido sí que recuerdo, que sí, facías. Sí, sí. Que nadie tomaba mal, sino que, bueno, era unha forma No, de los no. Santos Inocentes, que tamén se facía, pero era unha forma de celebrar en troido. Chámate fulanito, tens que ir ali correndo ou tal. O mellor iba correndo, o mellor ai Dios. Correndo, estaba facendo cosas, cualquera cousa. Iba correndo. É igual. Eu, cando me dicía mai como me dicía, chámate María Pepa de Regueira, que está moi mala, que vayas ali. E marchábamos facendo cualquera cousa. Cando ela iba pa fonte, e vía, e tiraba unha carcajada. Que condenado, porque era así moi... Era unha risa boas así moi... E dicía, que condenado, pues mira, aí eu non me fixaron vir hasta aquí agora mesmo que non podía. Pero sempre de bom humor, nunca se enfadaban ou viña outra vez. Fixaron que viña de aquí que tiñas un recado para mí. E a mellor se me daba cuenta e dixo, ala, xa te meteron un troiro, xa te vai a troirada. Seguro que me vai a troirada. Bueno, Carmen, pues gracias por a túa participación, a colaboración con nós. Sí, pues bueno.